Naqueles momentos empezou a surgir en Sarria o movimento de cooperativas, de alguma maneira impulsado tamén pola organización nacionalista. No 77 constituíuse a cooperativa do Val de Lemos, da que fun o primeiro presidente. E foi a partir de que o que eran as unións territoriais, as UTECOS, ao final non cumpliron a función que tiñan que haber cumplido. Serviron a X familias, pero non serviron en xeral aos gandeiros. Entonces constituíronse pequenas cooperativas, unha delas é a de Monforte, e a partir do 82 conseguimos facer un grupo de compras uníndose varias cooperativas, que antes parece que éramos como mundos independentes, cada cooperativa era un mundo, hasta que chegamos a constituir un grupo de compras que agora está moi formalizado e funciona perfectamente. Eu pensaba que o cooperativismo era útil por motivo de que moi útil por motivo de que nos xuntábamos todos os veciños da contorna, falábamos, tiñamos moitos proxectos e moitas ideas nas que se discutían e que queríamos facer. Despois, cando foi no 82, ganou as eleccións o PSOE, expropianlle a Ruiz Mateos, e a partir de aí, cando queren facer a privatización de Mafriesa, pois un grupo unironse a maior parte das cooperativas e quixemos facer unha opción de compra, cousa que se viu perdida, porque preferiron darlle aos anteriores e meténdose por medio incluso a Presley, porque era o bollar, e ya decidiron dar a outros en vez de darlle ás cooperativas. Aquí en Sarria incluso houve un ensaio que logo naufragou, o de facer unha cooperativa a gran escala, unha cooperativa de segundo grau, para ter